José Pérez do Noia pide ao goberno local máis investimentos para a vila, ademais de facer políticas productivas e eficaces para mellorar o municipio. Queda pouco máis de 9 meses para que remate a legislatura, polo que a veciñanza da comarca deberá votar en maio do 2027 nas vindeiras eleccións municipais. Este mandato foi convulso en diferentes municipios da comarca, como pode ser o caso de Noia. Hai case un ano que houbo cambio de goberno logo de sair adiante a moción de censura presentada por PSOE, Marea, BNG e o concelleiro non adscrito Luís Alamancos. PP e Noia abandonaron o executivo e un dos seus representantes, José Pérez, fixo balance do vivido ata o momento nesta legislatura. Estamos comprobando que o actual grupo de goberno o que tuvo unha política continuista do que lle deixou o goberno saínte, de todas as inversións potentes que se conseguiron e que están a facer son todas as que lle deixamos nós, excepto algunha cousa puntual. Sí que é verdad que están incidindo un pouquiño no mantemento e limpieza do propio pueblo, as cousas hai que reconocelas e creo que en ese sentido sí, pero por outro sentido están deixando de negociar, non vemos ninguna inversión por parte da Xunta de Galicia, non vemos ninguna inversión por parte da Diputación, e o Concello de Noia é unha cabeceira de comarca. Non podemos depender solo de si este calle está un poquinho máis limpio ou un poquinho mellor. E apuntou que no referente á zona portuaria chegou un proxecto de 1,3 millóns de euros, o que o goberno noiés votou en contra. Onde se cambiaba unha parte moi grande do paseo marítimo, votaron en contra e agora van falar a Portos de Galicia a ver se por favor lle fan ese trozo de pasarela. Basa boa e non tuvo mantenimiento ningún a pasarela podre, e agora as obras todas que están facendo do POS, que nos deixamos aprobados fai un ano, e que eles, os que están agora, votaron en contra, é do que van vivindo. Entonces, bueno, estarlle con estas historias a xente todos os días, pois nós preferimos ir ser constructivos, somos o único grupo da oposición que está presentando mocións ao pleno, mocións que están salindo casi todas para diante porque son constructivas e beneficiosas para o pueblo, e donde eles ven algo de valor político, pois votan en contra, para que non darnos a razón. Lamentou que esa sexa a política que fan os grupos do goberno noiés, ademais de poñerse en contra a forma que ten o actual executivo de levar as rendas. E puxo como exemplo a falta de execución das obras incluídas no POS. Esas 11 obras que estaban aprobadas estánse a ejecutar, hai algunhas que ainda non se ejecutaron porque eu creo que están medindo no tempo perfectamente para cando facelas, como por exemplo aí o empedrado diante do casino, que xa está aprobado desde fai máis dun ano e non a fixeron aínda. Despois pois tamén gestionamos ante o IDAE cambiar a iluminación de todas as parroquias, que nos deron máis de 1 millón de euros, e eles decidiron anular eso, donde se podía cambiar a iluminación a parte dun aforro energético, era un préstamo sin intereses, decidiron deixalo. Entonces o sustancial, a depuradora 3 millóns de euros ante a Xunta de Galicia está a punto de acabarse. Eu xa sei que eso xa non vende porque xa debería de estar ben, pero se antes depuraba un 3% e agora vai a poder depurar un 50%, xa é unha mellora sustancial, son 3 millóns de euros. A agua potable, por falar de outro dato, estamos falando de que antes salía turbia agua cada 4 días e agora está arreglado unha planta aí cunha inversión de 1.400.000 euros. Pérez sinalou que dende o Noia seguirán traballando na mesma liña, facendo propostas beneficiosas para o municipio e os veciños. Cada pleno mandamos unha ou dúas propostas, poñecho o exemplo do pleno pasado, de 5 puntos que levou o goberno este tan traballador, 2 puntos levámolos nós, outro era a aprobación de actas e os festivos locales. Ostras, sin un mes o Ejecutivo non é capaz de gestionar outro tipo de cousas, pois mal vamos. Nós vamos a seguir continuando, estamos polo medio da xente todos os días, todo o grupo, vanos reclamando, céntrase moitísimo na seguridade, nunca hubo tanta inseguridade como en Noia, podes ir a distintos puntos de distintos locales onde está ahora mismo o que había fai 40 anos e que se recordan en Noia, a nos chámanos de todos os puntos, hai ocupas, roubos todos os días, aínda esta noite volveron a entrar en outra casa, e aquí lo que é que todo é culpa de los de antes. O sea, eles entraron, pero a culpa sigue sendo dos de antes. O concelleiro do Noia afirmou que o equipo de goberno creou un discurso que repite sempre para que poida calar na xente. Si a miña casa está arruinada e mentre a miña nómina me embargan, pois posiblemente non poida nin comer, cousa que aquí non está pasando. O sea, eso foi un discurso que se inventaron, que bueno, pois era para non pode hacer nada. Entonces, se hago un poquito, din, jova, canto fan estes con moi pouquiño. Entonces, eso é o que temos, xente que é capaz de mentir dende o estrado.